Hoxe coñecíamos, por fin, a estrategia indicativa da Adif, que vai a ser os grandes investimentos que a compañía pública vai a realizar no percorrido ferroviario do país. Unha estrategia, ademais, que ven reforzada polos fondos europeos de transformación e resiliencia que van a incorporarse en gran parte para financiar esas actuacións. E, dende logo, creo que foi Marea de Vigo un grupo recurrentemente insistente en que a variante de Cerdedo non era viable, que era simplemente unha proposta no seu día dada pola UGT, apadrinada polo alcalde de Vigo, entre outras cousas porque lle interesaba como unha estrategia de confrontación polo goberno naquela altura do Partido Popular. Durante moitos anos tivemos que escoitar que era a única opción, durante moitos anos tivemos que escoitar que era viable, que era ademais económicamente sostible e que incluso era financiable ao longo do tempo. Dende logo, para gañar 15 minutos coa conexión de Madrid nos vamos a gastar máis de 1.400 millóns de euros, un trazado que o 80% do trazado é tanto en viaducto como en ponte, un coste ambiental e un coste económico inasumible, como digo, para gañar 15 minutos de traxecto coa meseta. Dende logo, Marea de Vigo sempre foi moi clara, e por iso fomos, ademais, incluso insultados polo alcalde de Vigo. Sempre dixemos que non veíamos a viabilidade nin económica, nin siquiera dentro dos parámetros de alta velocidade, polos indicativos que ademais todo o mundo coñece, pola velocidade que pode alcanzar o tramo, que son 100 e pico kilómetros por hora en algúns tramos, o cal non é alta velocidade. Marea de Vigo sempre sostuvimos a posibilidade de reinterpretar a vía do Miño, actualizar a vía do Miño, poñer máis dotacións para que a conexión fora directa vía Ourense. De logo, nunca se nos fixo caso, pero que ven a decir a Adif é, efectivamente, que Cerdedo non é viable, non é posible, e o que vai a facer é retrasar moitos anos máis a conexión cunha velocidade alta, unha velocidade digna da cidade de Vigo coa rede. Vamos a seguir estando moi atentos a cales son as propostas técnicas, pero dende logo xa é hora de que Abel Caballero abandone esa posición numantina de defender xa en solitario esa variante e busquemos unha alternativa que dé unha conexión en alta velocidade ou en velocidades suficientemente competitivas hacia de Vigo. Se non o queremos facer, o que vamos a estar outros 20 anos discutindo sobre unha cuestión que xa é central, porque quen quede ahora mesmo fora da alta velocidade vai quedar fora da recuperación económica. Para nós, coas cousas de comer e coa economía da cidade non se xoga, por moito que lle interese políticamente ou electoralmente a un alcalde.